Este era o ambiente que se respiraba diante da confraría de San Martiño do Grove durante a rolda de prensa portas para dentro da patroa maior. Mentres fora se concentraba un cento de mariscadoras, María del Carmen Besada comparecía arroupada pola maioría da xunta directiva para rexeitar as críticas das mariscadoras de a pé. Elas denuncian unha xestión autoritaria e problemas laborais, unhas acusacións que a patroa rexeita asegurando que está a sufrir unha campaña de bulos e desinformación. Os bulos, mentiras e constante campaña de desinformación feitas por estas persoas a quenes nunca se lles puxo máis traba e límite que o obrigado respeto e educación que teñen que gardar con todos os socios e socias, aínda que teñan opinións e criterios distintos a eles, sen discriminacións, nin coaccións, nin amenazas. Besada fixo especial fincapé na xestión das subvencións, destacando que dos 879.000 euros captados polo Pósito, case o 52% foi pro sector do marisqueo a pé. En 2023 e 2024 conseguíronse máis de 879.000 euros para a cofradía, onde máis de 456.000 foron exclusivamente para o sector de marisqueo a pé, con axudas para a compra de semente, retirada de lixo ou compra de maquinaria. As maiores contaron coa subvención para a contratación dos vixiantes e asistencia técnica. Todo elo baixo a estrita xestión dos órganos do Goberno, da entidade a cal represento. Ratificou que non pensa marchar e rexeitou as acusacións de ter sido escollida a dedo, lembrando que obtivo 16 dos 24 votos. Tendo en conta todo isto, é aberrante a acusación de ser posta a dedo queda absolutamente desmentida, pola sinxela razón de que estamos ante unha democracia e os seus líderes. Os seus líderes se elixen pola decisión maioritaria de aqueles que foron previamente elixidos. Se pode entender perfectamente, á vista do que está a acontecer, que ningún dos membros do punto de control, membros da Xunta Xeral, obtiveran a confianza dos demais membros da Xunta Xeral. Eu, aínda que non lles guste, si a tiven. Pero as mariscadoras da pé non recúan e insisten en denunciar unha mala xestión por parte da patroa maior con insultos e ameazas de por medio. A pinga que rebordou o vaso foi a situación dos traballadores do punto de control que, segundo apuntan, viron reducidos os seus salarios ao tempo que aseguran sufrir un trato desigual respecto dos traballadores de oficina. Avanzan que seguirán coas súas movilizacións ata que a patroa marche. Non vamos a parar!